Ola a todos e a todas. Benvidos e benvidos á Gala 20 aniversario da Escola Municipal de Música de Ames. Quero comezar agradecéndovos a vosa presenza hoxe aquí. Grazas ao alcalde de Ames e concelleiro de Cultura, grazas a todos os concelleiros e as concelleiras que formades a Corporación Municipal, tamén antigos concelleiros que nos acompañan hoxe, alumnado, profesorado, amigos e amigas da ENMA. Teños que vos dar as grazas por estar hoxe aquí, pero sobre todo a aqueles que nos ides a acompañar neste camiño, nesta viaxe que queremos emprender hoxe. Unha viaxe polo pasado, o presente e o futuro da ENMA. Unha viaxe que non poderíamos realizar se non estiverades aquí connosco. Así que, grazas a vos. A ENMA cumpriu neste curso 2024-2025 20 anos de historia. De seguro que aqueles que a puxeron en marcha, de seguro que naquel 15 de novembro do ano 2004 non imaginaban que chegaría este momento e, sobre todo, que chegásemos aquí en tan bo estado de saúde. Pois sí, chegamos. Hoxe toca celebrar ese 20 aniversario. E ímolo a facer repasando os fitos máis importantes, máis destacados deste 20 anos. O mellor dalgúns poucos xa se lembran, como ese nacemento ou ese momento en que se concentrou a ENMA no centro de Aldea Nova. Por exemplo, aquel outro momento importante na historia tamén da escola, cando conseguiron inscribila no rexistro da Comunidade Autónoma de Galiza de escolas municipais. Pero de seguro que sí que recordan, porque aínda resoa no noso corazón, este momento que vivimos este mesmo ano, onde Enma Pérez e Candela Caamaño conseguiron converterse en gañadoras do Quero Cantar 2025, ese concurso organizado pola Deputación da Coruña. Pois ao longo desta gala imos a repasar estes e outros momentos, porque queremos, como dicía, celebrar estes 20 anos da historia da ENMA. Cumprimos 20 anos e facémolo ao longo de todo este ano distintas celebracións. Por exemplo, o 15 de novembro do ano 2024, coincidindo precisamente con ese día en que se poñía en marcha a Escola Municipal de Música de Ames, a ENMA, estrenou nova imaxe, unha imaxe que nos acompaña hoxe, unha imaxe chea de cores, moi moderna e chea de cores, como dicía, e moi fresca, que quere demostrar que a ENMA segue na primavera da vida. E hoxe estamos aquí todos xuntos para celebrar ese aniversario. Imos hoxe todos xuntos a prender as candeas, a quitarlle a cortiza ao cava e a abrir xuntos moitos agasallos que temos hoxe preparados para festexar este aniversario. O primeiro dos agasallos chega en forma das verbas do alcalde de Ames e concelleiro de Cultura, Blas García. Non vos vou a engañar, agasallo tampouco vai a ser. Grazas, Belén, polas túas palabras. Vou empezar disculpando a persoas que foron importantes para a escola, para a ENMA, que deberían estar hoxe aquí e non están presentes. Disculpar aos dous alcaldes, aos tres alcaldes, aunque un deles vai a aparecer nun dos vídeos, a Santi Amor, a Carlos Fernández, que excusaron a hora de última hora a súa ausencia, e tamén disculpar a José Miñones, que creo que ten unha mensaxe nun dos vídeos. Disculpar tamén a exconcelleiros, pois a Natividade, a Nati, que foi a última concelleira no mandato anterior, pero tamén vai a darnos unhas palabras nun vídeo, e disculpar tamén a Paco Villaverde e a Eugenia Martín, que por motivos de saúde pois tampouco poden estar. E quero tamén disculpar e ter unha mención moi especial para Alfonso Rei, que tamén foi concelleiro e faleceu xa fai uns anos, pero tamén sabemos que ademais era un home de cultura, unha persona de consenso, e tamén tuvo moito interés e moito apoio para que a ENMA funcionase. E rematar disculpando tamén a David Martínez, que foi director da ENMA, un dos directores da ENMA, e a Dani Ribeiro, que foi un dos primeiros profesores, creo que de batería. Eu amosar a miña satisfacción e a miña alegría por poder estar hoxe aquí celebrando este 20 aniversario. Eu creo que cada vez que se celebra un aniversario é importante, e celebrando ademais un aniversario e unha gala como esta, a da ENMA, creo que é máis importante. A ENMA naceu gracias
a aposta e o traballo de Xosé Fernández, daquela concelleiro de Cultura, e de Carlos Fernández, que era alcalde tamén, pouco máis de comenzado o ano 2000, no 2004. E a ENMA o que veu a traer a Ames foi unha novidade, algo novo, algo distinto, veu a traer frescura, veu a traer unha aposta pola cultura e, sobre todo, por esa cultura enfocada e dirixida ás persoas máis novas. A ENMA empezou naquel momento, confirmaba ahora con Xosé e con Almudena, en torno a 70 alumnos e alumnas, e foi pouco a pouco, ao longo dos anos, foi medrando, cambiando as instalacións e pois chegamos ao tope que estamos agora en torno a 200 alumnos aproximadamente, non? Co cal, imaginadevos, ao largo de todo este tempo, pois estamos falando de un par de miles de persoas que pasaron pola ENMA e que están aínda na ENMA, non? E iso, que a min tamén me gusta resaltalo, creo que foi gracias ao esforzo e ao sacrificio de todos, empezando polo profesorado que estuvo en toda esta etapa, a toda a dirección, pero tamén algo que non se nos debe de escapar, non? Que durante estes 20 anos estuvemos varios partidos políticos, varios alcaldes de partidos políticos aí, e todos apostamos pola ENMA. Todos seguimos traballando pola ENMA, concelleiros e partidos políticos e alcaldes de distintos partidos. E iso é o bo, iso é o importante, non? E creo que o éxito de que esta escola siga funcionando, siga estando no nivel que está, e aquí Belén citaba algún dos éxitos máis recentes, é precisamente gracias a esa aposta sin ideoloxía, sin color político, unha aposta de todos. E iso é o importante e o que temos que seguir facendo. O éxito da ENMA, hoxe celebramos 20 anos. Eu espero volver a celebrar outros 20 anos. Non estarei eu de alcalde, espero estar sentado aí diante, como están hoxe os meus compañeiros de corporación que foron e anteriores concelleiros. E tamén vos digo, porque, aínda que estamos falando un pouco de pasado e de presente, eu tamén me gusta falar de futuro. E eu, como vos decía, dentro de 20 anos, que espero que se me invite á gala que haxa, espero estar sentado aí diante, e tamén espero, non pasar a historia da ENMA porque se celebrou o 20 aniversario baixo o meu mandato e porque fixemos un logo novo moi bonito, agradecerlle a Doli tamén o traballo que fixo e o ben que captou a imaxe, que ademais coincidimos todos das propostas que nos trouxo, todos coincidimos na mesma, que era a mellor. Eu tamén espero que para alá falemos de outras cousas novas e distintas, e creo que esta Escola de Música Municipal de Ames ten que dar un paso máis alá. Non debemos de quedarnos solos na aposta que se está facendo agora por mellorar as instalacións. Esta semana mesmo comenzaron as obras no edificio da ENMA coa intención de mellorar, de ampliar e, sobre todo, creo que é o paso que temos que dar de ampliar máis clases, máis instrumentos, pero máis instrumentos cun obxectivo, e creo que algúns dos pais e das nais que teño falado e tamén algúns dos mestres, creo que debemos de empezar a pensar nunha futura banda de música de Ames. Creo que é o obxectivo que nos temos que plantear, que estes rapaces e rapazas, e non tan rapaces, que tamén hai na Escola de Música, teñan esa posibilidade de poder sair, poder crear unha banda e poder tocar por aí e levar o nombre de Ames por Galicia adiante. Eu creo que é unha aposta, é un reto importante e algo que temos que traballar conxuntamente con Pilar, que é a directora, con Almudena, pero tamén cos mestres que están aquí. E conxuntamente todos e todas debemos de ir sentando esas bases. Non me estendo moito máis, simplemente seguir puntualizando que hoxe estamos aquí representantes do Partido Popular, representantes do BNG, representantes do Partido Socialista, e creo que hoxe daqui debe de salir un pacto que non me consta que vai a salir, de que dentro de 20 anos, goberne quen goberne, a Escola Municipal de Música de Ames seguirá estando aquí, seguirá tendo presencia e seguiremos sentíndonos orgullosos de que cando saímos por aí adiante, de que cando vamos aos concursos da Diputación ou a donde sexa, a xente vai a estar orgullosa e vai a estar contenta e vai a preguntar e vai a dicir: mira que bo traballo fan na Escola de Ames. Hoxe vamos a ver aquí unha representación, ademais, de antigos alumnos e alumnas,
que siguen aí, algúns deles facendo música, compoñendo música, e iso é importante, porque para iso estamos. E temos que sentirnos orgullosos de Ames, orgullosos da ENMA e orgullosos da cultura do noso concello. Moitas gracias e a disfrutar da ENMA e da gala. Bueno, comezaba agradecéndovos a vosa presenza hoxe aquí. Con todo, como dicía Blas, son moitas as persoas que hoxe non nos poden acompañar. Exalcaldes, exconcelleiras, exdirectores, exmestres ou mestras e tamén antigos alumnos. Así que non quixeron perderse a ocasión, aínda que fose en forma de vídeo, de mandarnos as súas felicitacións, os seus mellores desexos e tamén a alegría e o orgullo que supón para eles esta celebración. Deixo-vos con eles, como dicía, en formato de vídeo e tamén cun pequeno resumo en imaxes do que foron estes 20 anos. Parabéns por estes 20 anos cheos de música e grandes momentos. Para min formar parte da ENMA foi unha experiencia importante, tanto a nivel persoal como a nivel profesional, e gardo dela moitos recordos, pero se tivese que quedar con un, sería coa etapa inicial da pandemia, porque quedamos na casa sen apenas recursos tecnolóxicos, máis que algún móvil e algún ordenador. E con isto conseguimos seguir dando clase e non só iso, montamos un concerto final de curso completamente telemático, do que seguro que moitos de vos vos lembrades. No futuro, espero que a Escola Municipal de Ames continúe crecendo e cumplindo os seus obxectivos e facendo esta familia cada día máis grande. Ola a todos. Son Luís e durante case 10 anos fun o mestre de saxofón da Escola Municipal de Música de Ames. Non podo estar aí con vos por motivos de traballo, pero desde aquí quería mandarle un saúdo sobre todo a xente que compartiu comigo algún momento deses, dos que agardo bons recordos. Quería felicitar a Emma polo seu 20 aniversario, que siga promovendo así a cultura musical outros 20 anos, polo menos, e desexarvos que pasedes unha moi boa tarde. Hasta logo, chao. Bo día a todos, sinto moito non poder estar hoxe aí en esa gran celebración desas 2 décadas da Escola da ENMA. Estaba aquí ca miña bella guitarra de aqueles tempos tamén de Escola de Música e Conservatorio pensando en nos mellores momentos vividos e entonces tamén pasei a pensar nos mellores momentos vividos cando fun que tuve un inmenso prazer de ser concellera de Cultura e de levar a Escola de Música Municipal de Ames. Recordo moitos momentos maravillosos, pero en especial algún que foi dos máis difíciles, que foi durante a pandemia, donde vos, o profesorado e alumnado, fustedes quen de coller ca vosa música, co voso talento, ca vosa creatividade, de traspasar as nosas pantallas, de romper todos aqueles balados e de chegar a todas as nosas casas facendo o que mellor facedes saber, facer a música, non? E iso fixo da nosa vida e de nosos espacios lugares mellores. Estou moi orgullosa de aqueles anos e de vos, e de como seguides poñendo no voso nome da Escola de Música o Concello de Ames pois neso nun lugar especial e referente. Así que por outros 20 anos, por moita música, por moito talento e que sigades traballando como hasta ahora. Foi un inmenso prazer, parabéns e disfrutade da festa. Noraboa, Escola de Música, por estes 20 anos acercándolles a música a tantos rapaces e rapazas que, como a min, que puiden imaginarme sendo Lady Gaga ou estar dentro dunha banda sonora dunha película como tocando Star Wars ou cantando no coro cos chicos do coro. A verdade é que non podría falar dunha sola, incluso recordando cando comezamos en Villadoiro nunha aula do colexio ou cando xa chegamos ao final, que cando marchei que estábamos xa en Berterminals, tantos festivais, tantos momentos que o único que podo decir é grazas. Grazas por todas as experiencias que puiden vivir na Escola de Música. Noraboa. Hola, ¿qué tal? Soy María Gallego y me hace mucha ilusión poder mandar este vídeo en el 20 aniversario de la ENMA. Me alegro de que lleve 20 años y ojalá duren muchos más. Y bueno, yo siempre guardo con mucho cariño mi paso por ahí. Todas las horas dedicadas
tanto con Eva de piano como con Ana, que fui con ella a coro, a lenguaje musical, etc. Y bueno, siempre guardo con mucho cariño esta visión como libre de la música, vista con tanta pasión, quitando un poco de peso al académico en esos años que siempre parece como toda una obligación, que tienes que ir a clase, que tienes que estudiar, que tienes que no sé qué. Pues ver estos momentos de la música como no como una evaluación académica, sino como algo que ver con libertad, con pasión, con amor, pues es algo que me enseñaron ellas y de verdad que siempre voy a guardar con mucho cariño, que luego me sirvieron para mi desarrollo profesional, que gracias seguro que a ellas y que a todo su cariño puesto, su confianza y todo, pues puedo ahora mismo hacer lo que hago. Entonces, que de verdad ojalá dure mucho más. Muchísimas gracias, sé que seguro que ayudaron a mucha más gente y que bueno, y que todos tenemos el mismo cariño, así que disfrutad del aniversario y un beso. Ola, son Xavier Constenla, fui director da EMMA durante un tempo. É un placer poder disfrutar da enorme visibilidade que ten a escola tanto nas redes como na cantidade de eventos vinculados a ela, así como aos logros acadados por todos os que, bueno, delas formamos parte. Parabéns á fantástica dirección, ao profesorado, ao alumnado e, por suposto, ao Concello por apoiar este gran proxecto educativo. Desexar que siga medrando en número de alumnos e posibilidades como merece este gran Concello. Son Sergio González, director de Musicartes, Escola de Música en Bertamiráns. Eu participei na EMMA alá polo ano 2008, contrataronme de mestre. Bueno, era un gran recordo da escola, porque eu estaba recién retornado de facer a miña carreira nos Países Baixos. Son ponteareano e ofreceronme a posibilidade de vir para aquí. Como vedes, pois, aquí sigo moitos anos despois. Así que, bueno, espero que celebredes moitísimos aniversarios, que sigades mellorando. Sei que estades en boas mans, tanto con a Mauri e Pilar, que coñezo personalmente, unha gran persona, directora da escola, así que a disfrutar e a cumprir moitos anos. Chao. Ola, o primeiro de todo quero disculparme por non poder estar aí presente acompañándovos nesta data tan sinalada e quero aproveitar tamén para dar as gracias ao Concello e ao Alcalde por invitarme para cando menos poder trasladaros unha felicitación aínda que sexa dende a distancia en forma de vídeo. Pois 20 anos xa, é unha maioría de idade e, polo tanto, un momento e un aniversario para celebrar por todos estes anos vividos, pero eu creo que tamén para reivindicar o traballo e o esforzo realizado para chegar ata aquí, porque o camiño non foi doado. Teño que recoñecer que unha das primeiras decisións que tivemos que afrontar, nada máis chegar á alcaldía hai agora xa 10 anos, pois foi precisamente sobre a EMMA. Asinar aquel contrato para adquirir os locais que hoxe conforman pois, a sede da Escola de Música, creo que deu a estabilidade que se necesitaba e a vista do aniversario pois, que os estamos celebrando, parece que acertamos na aposta deste servizo público e de calidade. Por iso, pois, o que quero hoxe é dar as gracias a todas aquelas persoas que o fixeron posible, que o seguen facendo posible cada día, para que a música pois, non deixe de soar en Ames. Gracias a todas elas por conseguilo, incluso nos peores momentos, como foi na pandemia, pois onde a EMMA tamén estivo presente, alegrándonos con aquel fermoso vídeo que realizaron as alumnas e os alumnos da Escola de Música dende as súas propias casas durante o confinamento. Así que, por 20 anos máis, por moito tempo, que a música resone en cada rincón de Ames e tamén de nós, alegrándonos cada día. Noraboa e feliz aniversario.
Sen saber que te miro, sen mirar, os tus pasos ignoran o meu olhar. Aquí eu estou, grito sen gritar, outro día valeiro e sen soñar. Este bico algo que na pele tomar, entre a soidade do meu cantar. Unha luz non deixa de brilhar, o resplandor da amizade de reinventar. Preto de ti, preto de ti, preto de ti. Preto de ti, preto de ti. Eu vejo-te passar e suspiro. O teu cabelo mar infinito. Com tua mirada derrito. Morro com teu sorriso. Sem saber que te miro, sem mirar, os teus passos ignoram o meu olhar. Aqui eu estou, grito sem gritar, outro dia valeiro e sem sonhar. Este bico algo que na pele tomar, entre a soidade do meu cantar. Unha luz non deixa de brilhar, o resplandor da amizade de reinventar. Mundo, vivir as culturas, viaxar por os libros, fananse medrar. Mente aberta, mente preparada, estar sempre en garda, o que poida pasar. Me enfada, me engana, fome a berrar, pescado do malestar. Teño que pensar que isto vai cambiar, non quero nin vou a marchar. Nunca deixes de soñar, de intentar cambiar, evolucionar, de pensar en ti, de pensar nos demais, de vivir. Nunca deixes de soñar, de intentar cambiar, evolucionar, de pensar nos demais, de vivir. Cantos recordos, verdade? Nótanse nas vosas caras que coñecíades os alumnos e supoño que a eles tamén lles gustou recoñecerse, verse aí na pantalla. Pois tranquilos, que vamos a seguir recordando. Imos a poñernos un chisquiño nostálxicos porque imos a facer, como vos dicía ao comezo, unha viaxe ao pasado porque queremos coñecer como se xestou a ENMA, como naceu, como foron eses primeiros pasos. E para iso necesitamos que nos axuden. Imos a facelo botando man de antigos mestres, mestras, directores e directoras. Comezamos chamando a Xosé Carlos Heráns, exdirector da ENMA. Séntate por aquí, Xosé Carlos. Queremos que nos acompañe tamén Ana Blanco, exdirectora e mestra de linguaxe musical. Botamos man tamén de José Antonio Rodríguez, exmestre de guitarra. Bueno, botade man dun pano porque, como dicía, imos a abrir o baúl dos recordos. E, se mo permitides, vou a comezar por Xosé Carlos, porque ti, Xosé Carlos, foches o primeiro director da ENMA, ti eres o culpable, o responsable de que hoxe estemos aquí. Supoño que foi moito traballo, non? Poñer en marcha esta escola porque había que empezar de cero. Sí, pero vale a pena, porque ao ver todo isto veñenche moitas emocións, non? Eu sempre vivín da música por e para a música. E claro, agora o que te preguntas é por onde pasaron eses 20 anos. Pero pasaron, e felizmente, porque vese que hai... De feito, sorprendeu-me moito ver que Xián, que é dos primeiros alumnos que tuvo a ENMA, está a nivel profesional, vai a tocar con Sergio, me parece unha peza por aí. Eu a Xián xa non o coñezo. Se o vexo diante non sei quen é, porque van 20 anos alá. Despois fixareime nel.
Pero, ao principio, claro, déchedes unha data, o 15 de novembro, claro, pero isto empezou moito antes, porque ninguén tiña nin idea en Ames de como levar adiante unha escola de música, incluído o concelleiro, que se deixou guiar, que todo hai que dicilo, deixouse levar. Bueno, eso é importante. Deixouse levar. E entonces había que crear todo, porque en principio o que se creou aquí había que convencer a todo o mundo. Non foi fácil. Entonces todo eso implicou que había que crear un proxecto educativo, había que crear toda unha estructura de horarios, de instrumentos. Bueno, cando salimos a primeira vez, aquí dábase frauta, clarinete, saxo, trompeta, trombón, tuba, percusión, un montón de asignaturas, que era inviable. En toda a Redonda non había escola de música. A de Santiago, curiosamente, da que tamén fun culpable, porque eso foi no 2002, tamén fun culpable da posta en marcha da Escola de Música de Santiago, que sigue funcionando, o mismo que a de Ames. Pero que no 88 tamén fun culpable da Escola de Música de Catoira, que tamén sigue funcionando. Por eso digo que estou moi feliz de que as cousas vayan como parece que van moi ben. Cando creas un proxecto que ten base, as cousas teñen que continuar, porque é moi difícil que se retire todo eso, non? En Ames creouse porque non o había. Hoxe é moi difícil que isto se desbote. O que acaba de dicir o alcalde, non hai colores, non hai ideoloxías, todo o mundo que está aí, pois todo o mundo pon o seu gran área para que a EMA millore. De feito, pasaron alcaldes de diferentes grupos políticos e a EMA sigue aí. Iso é importante, non? Porque é un ben para o povo e para os chavales. Foi difícil tamén porque non é como ahora que tendes un local. Non. Antes había que dar clase en Bertamiráns, había que dar clase en Bentín, na escola de primaria, había que dar clase aquí no auditorio, e era complicado, porque tamén había que, nese medio tempo, convencer aos profesores para que tamén foran aos diferentes sitios. E había que convencer aos pais que tamén foran a levar algúns, que non había suficiente alumnado, tiñan que ver de Bertamiráns para Milladoiro, e viceversa. Quen era o malo da película? O director. O director, pero eso era así. Xosé fixo gala da súa man dereita e esquerda, non sei cantas mans tuvo, para que os profesores deixaran de pensar que as aulas eran solo deles, que podían ser compartidas, que non pasaba nada, porque en un principio se che pode dicir que algunhas veces estábamos na entrada esperando para que nos deixaran a aula libre, os profesores e os alumnos. Os comenzos foron complicados. Agora non é moi fácil, pero é bastante máis fácil. Hai un centro onde vas ali, te salí o teu espacio. Nós estábamos como un pouco orfos en eso. E iso non era o peor. O peor é que cando facíamos os concertos de fin de curso ou de Nadal, había que transportar todo o material ou ben ao auditorio de Bertamiráns ou ao auditorio de Milladoiro. Con xa Pepito, íbamos a falar con Pepito e a ver se Pepito nos axudaba para cargar todo eso, porque claro, era outro problema engadido, o sea, tuvémolo bastante complicado. Foise solucionando co tempo e a verdade que estou moi feliz de que ahora as cousas estén un poquinho máis doadas. Eso poden corroborar algúns pais que recoñezo que algúns xa lle perdín a pista. Algúns ainda o recoñezo, pero outros xa non. Supoño que les lle pasará conmigo tamén. E les poden corroborar todo isto que che digo. Foi un pouco cousa de todos, pero sin dúbida que as persoas que teñen moitísimo mérito en esta creación, un foi Xosé, porque puxo o impulso político e puxo o seu impulso tamén tirando de... E non me acordo cando fomos a falar con José Antonio, director de Bentín, e ali houve que estar con el para que el convencera aos seus, e sin dúbida que o logrou con esa maestría que el ten para levar as cousas adiante, e Almudena, que é unha persona aínda hoxe imprescindible na escola de música. Persona que en todos os problemas confluyen en ela, derivabos por onde podía, uns chegaban, outros xa amañaba, pero sin dúbida que é unha persoa que, se non fora por estas dúas persoas, era prácticamente imposible levar adiante todo isto. Gracias pola axuda que me dechedes no seu día. E non falo máis porque teño bastante repertorio, pero é mellor parar. Ana, ti viñeches despois. Como dicía Xosé, naquel momento a ENMA era a única escola na contorna, na Redonda. Non sei se nos podes contar un poquinho como atopaches ti a escola cando chegaches, que cambios ves con respecto a día de hoxe? Bueno, primeiro estivo Javier Constela como director, o que falaba el aí despois de Carlos. Seguíamos tendo o problema de desplazarnos a un lado a outro, que de feito era algo que
entre os profesores falábamos porque non nos víamos. E dicíamos, pero isto é unha escola e non sei nin quen é o profesor de flauta, que non coincidía con el. Cando cheguei eu, pois a min tocoume o de pasarnos á Aldea Nova. Foi nese ano. Bueno, pois, como sempre, pois, cando hai cambios hai problemas. Acórdome de que foi, eu solamente estive un aniño, creo, de directora, ou algo así, creo. Era moito traballo, eu era moi xovenciña, e levar un equipo de 9 personas, pois, requírese experiencia, cosa que eu non tiña, pero foi toda unha etapa onde se traballou moitísimo con Almudena, con Eugenia, que era a concelleira naquel momento. Conseguimos estar en Aldea Nova, conseguimos poder vernos os profesores. O que decía Carlos, eu necesitaba a miña aula, porque andábamos daqui para lá, e moi contenta de tela. E agora con pantalla digital, pois moito mellor. Bueno, isto é unha tontería. E nada, pois foi toda unha experiencia, pero personalmente, a nivel personal, non era o meu momento de dirixir a un equipo humano e quedábaseme un pouquiño. Bueno, foi toda unha experiencia personal, traballando moito con Almudena, cos profes, empezando en Aldea Nova. Dixeches que xerou problemas ese cambio, non? Supoño que todos os cambios xeran algunha dificultade, pero tamén trouxo moitos beneficios, non só para os mestres, sino que tamén para o alumnado, non? Sí, de feito, nós todos os profesores o que queríamos era ter o noso espacio, porque era moi difícil crear algo, pois o que decía Carlos, no transporte, no de vernos, no de facer cousas xuntas. A ver, eu a nivel personal sempre traballei con grupos, entón eu estaba moi habituada a xuntar a moitos e falar con uns, con outros para traballar con grupos. O profesor de instrumento falaba cos seus alumnos de instrumento, pero eu andaba con todo o mundo. Era profesora de linguaxe musical, Marita tamén, por suposto. Si, había o problema un poquinho do transporte ao principio, que había algúns de Bertamiráns que, claro, a Aldea Nova había que leválos, pero sí, estábamos todos pola labor de estar nun mesmo sitio. E conseguiuse, e a partir de aí, pois, a seguir traballando. José Antonio, ti foches mestre de guitarra. Supoño que para os mestres que comezastes na EMA tamén é complicado, non? Pois ir abrindo camiño e saber un pouquiño que facer, non? Co alumnado. Sí, efectivamente, eu fui o primeiro mestre de guitarra que houve aquí e foi complicado. Os comezos son complicados porque hai que montar cousas, organizalas, ter os medios materiais, eso sempre leva un tempo, a organización, as aulas. Pero aquí eu vin e comprobei que había nenos e nenas con un potencial tremendo, xente que tiña moitas ganas de aprender música e polo que vin, ademais, nos vídeos, nas actuacións, eso sigue sendo así, a día de hoxe. Pero sí que a min, personalmente, naquele momento sorprendeu a cantidade de xente que tiña ganas de facer cousas, tiña cualidades musicais e, de feito, a día de hoxe, moitos deles, se non son músicos profesionais, son músicos aficionados. Algúns foron polo mundo do clásico, outros foron polo mundo do rock, polo mundo do pop, pola música electrónica, canción de autor, non vou dicir nomes, pero hai moita xente coa que sigo tendo contacto a día de hoxe, co que seguimos facendo proxectos xuntos, incluso coas familias, xente que ainda me sigue felicitando o Nadal despois de 20 anos, e creo que eso sí que é unha mostra da xente que nos encontramos aquí. Había un grupo de profesores de calidade profesional e humana tamén, e iso axudou moito. E, bueno, hoxe o día, sí, antes de comezar este acto estábamos falando de como pasan 20 anos. Nestos 20 anos ainda non conseguimos descubrir cal é o secreto para que a música teña esta capacidade para unir xente, para, eu creo que tamén, incluso, aínda que non te dediques profesionalmente a isto, para levar a vida mellor. A música axuda a levar a vida mellor en moitos momentos importantes. Como aínda non o descubrimos, eu espero que dentro de 20 anos, cando volvamos a estar aquí para celebrar os 40, igual xa encontremos cal é a causa. Pois seguiremos esperando. Xosé, dicías, son moitos recordos, supoño que ese vídeo vos axudou a recordar, a lembrarvos non só do alumnado, do profesorado, sino tamén de moitas anécdotas. Non sei se hai algunha que recordes con especial cariño. A ver, fai moito tempo. Non
teño así unha... Porque eu en aquel momento andaba, como diela, por todos lados e non paraba en ningún. As anécdotas seguramente que as teñen máis os profesores que eu. Pero sí que recordo con cariño o amor que a xente lle daba a esta actividade, non? O interés de moitos pais, incluso que algúns houve que convencelos de que os rapaces tiñan que estudiar na casa, pero autoconvencéronse, algúns dicen, pero que claro, pero que ti non me explicaches que non tiña que estudiar. E digo, home, un pouquiño, media hora ao día, media hora. E conseguiuse que moita xente si tomara conciencia, seguramente que a día de hoxe están moito máis convencidos de que iso ten que ser así, senón non podía ser. E por outra parte, a dedicación dos mestres era difícil para eles en aquel momento, moi difícil porque esos cambios de aquí para lá, de un lado para outro, e había tamén un certo despiste en moitos pais que traían os nenos como para deixalos. E eu sempre insistía, teños que deixárnoslos, pero nós temos que devolverlos con un poquinho máis de sabiduría. Iso implica que lles temos que a veces obligar un poquinho máis alá. Moita xente non entendía, non? Incluso algún profesor aquel momento decía, ti que máis che dado? Eu, non, eu son o director da escola e quero que cando saian de aquí leven algo aprendido, porque este esforzo ten que ter ao mesmo tempo unha recompensa, non? E o único que lle podemos dar é coñecemento, non podemos darlle outra cousa. Houve xente que fixo inversión, houve xente que mercou instrumentos, moitos, foi en aquel momento foi complicado, porque era unha cantidad de diñeiro que ao mellor dedicado en outra cosa. Nós sempre tivemos moi difícil competir co fútbol. Unha pelota e un par de botas e unha camiseta está ao alcance de todo o mundo. Un piano non, un clarinete tampouco. E sigue sendo así, lamentablemente sigue sendo así. Pero aí é onde entra o amor que moita xente ten por esta actividade, de que sí que se arriscan a eso, porque algún incluso pedía, algún pai, nai, dicía, que garantía teño de que o neno o nena non me vai deixar o instrumento tirado? E eu sempre lle contestaba, ningunha, non tes ningunha garantía, porque un día retórceche, ven a adolescencia e ata logo. E eso sigue pasando, pero é un risco que moitos pais asumiron e o resultado final pois está aquí, que hoxe me comenta a Almudena que tendes 170 alumnos, que é unha barbaridade de alumnado. A ver, a mes é un fervedoiro de xente, non? É xente xoven e todavía hai moito neno por aquí, pero con todo eso é moita cantidad de xente, 170 persoas, se pensades ben. É unha actividade que lle implica un esforzo adicional, porque para tocar a guitarra, para tocar a batería, para tocar os teclados, hai que perder certo tempo na casa facendo, para despois conxuntar. Non todos os nenos están dispostos a eso, por eso que é unha actividade que estamos sempre en desventaxa, non? E é unha actividade que lles ten que gustar, eso é verdade. Anécdotas particulares, sonche sincero, non recordo con claridade. Recordo que si Xosé tiña unha fixación sempre con poñer os cartéis, as chintetas, unha chincheta nos catro esquinas dos carteles. Sempre tiña esa fixación. Cando ia a escola de música, poñan unha chincheta, estas poñan unha chincheta, quedaba o cartel colgado. E viña Xosé e andaba robando chinchetas para poñerlle unha en cada esquina, ben postiño. Eso sí que me acordo. Bueno, é perfeccionista. Ana, algunha lembranza? Xa estou agora pensando, dicindo, a ver que anécdota conto eu. Pois, a ver, non sei, así o que me ven á cabeza é cando estábamos alá no Milladoiro, non? Que os viernes iba para Milladoiro, na Casa da Cultura, decía a Almudena, bueno, vamos a facer como un coro, pero miracha a xente, bueno, malo será, tal. E empezamos con 5 nenos. Eran 5 rapazas que viñan os venres e facíamos ali algo, e despois chegamos a ter, pois, chegamos a ser 30 no coro. Fixéronse cousas moi bonitas e a min é o que máis me emociona. José. José Antonio, ti ademais dicías que tiñas tratos, seguías a ter trato con familiares e alumnos, supoño que terás frescos, non? Moitos recordos. Sí, estaba pensando, anécdotas teño, non sei se debo contalas, pero... Eres libre. Si eso baixan no micro. Supoño que como agora xa prescribiron, pois non sei, teño que ao mellor recoñecer que eu tiven que marchar por motivos profesionais para o conservatorio, e cando marchei eu estaba moi a gusto co alumnado aquí, eu traballaba moi a gusto e non quería que iso cambiara, entón teño que reconocer, e espero que me perdonedes agora despois de 20 anos, que roubei algún alumnado para leválo comigo.
Bueno, Almudena, toma nota. Gustaríame contar unha que me acaba. Adiante, Xosé. Vou vos a contar unha, pero é dunha alumna da EMMA. Saleu